imos a ver outras especies moi coñecidas por moitos aficionados ás plantas carnívoras, que son as trampas de caída ou moita xente lles chama as trampas sarro. Son sistemas todos eles pasivos, é dicir, imos ver agora en concreto detalle, pero baseanse no mismo concepto. Temos unha especie de sarro, que é a folla adaptada da planta, que contén certa cantidade de auga, de líquido tamén producido pola propia planta e pola choiva, onde os insectos, por mala sorte ou por certos sistemas que imos ver agora, caen dentro, morren afogados e a planta aproveita todos eses nutrientes. Entón, aquí temos bastantes representantes neste grupo de plantas, que serían as nepentes, que teñen unha gran cantidade de especies, as heliánforas tamén, as sarracenias, as darlintonias, que só temos unha especie, e cefalotus foliculares, que tampouco hai máis especies ca esa. Vedes aquí a distribución, as nepentes son sobre todo de Indonesia, heliánfora de Sudamérica, sarracenia e darlintonia son americanas, e cefalotus dese suroeste de Australia. Moitas delas en estado crítico ou en peligro ou graves, e, bueno, sarracenias e nepentes cunha gran cantidad de variacións, polo que xa non están aí indicadas. E como vos dicía, pois se basan nun sistema común para todas, independentemente de que cada xénero teña un diseño concreto de folla, o sistema principal sería este. Veríamos unha folla que actúa precisamente como un sarro, é dicir, é oca, cerrada, e aquí pode acumularse auga cando chove, e a planta tamén libera aí pois, certos compostos diferentes. As paredes desta folla están repletas por distintas glándulas, tanto glándulas dirixidas á absorción de nutrientes como as glándulas emisoras de enzimas. Entón, como funcionaría isto? Simplemente un insecto aparece por aí, cae para dentro e xa o comen? Pois sí, pero hai certos sistemas nos que a planta intenta asegurar a chegada do insecto e que ese insecto caia dentro. Como pode ser, por exemplo, que xeralmente casi todos os bordes destas aperturas da folla onde van a caer dentro da trampa, dentro dese pozo, teñen unha especie de molduras, é dicir, distintas ornamentacións que van a facilitar que cando o insecto que este paseándose por aí en riba poida caer para dentro e aínda por riba despois non sair. Como pode ser tamén o caso destes peliños que solen aparecer en dirección cara ao interior da trampa para dificultar que calquera desas presas poidan subir para arriba. E como podedes ver aquí, pois están cheas de líquido. E aquí vemos que o líquido ás veces, ademais da auga de chuvia, pois con esas distintas secrecións da planta, o fai un poquinho máis viscoso, que favorece tamén que os insectos se afoguen con máis facilidade. Entón, un pouco, o sistema sería este. Como vedes, temos unha hormiga toda tranquila dando un paseillo por aí e, de repente, por culpa das molduras que ten a entrada, cae con moita facilidade. Esa última imaxe sería que veríamos dende o interior da trampa e vemos que sería moi complicado subir para arriba, xusto con ese marxe como impaxinado que ten. Pero, bueno, este sistema parece moi intelixente, pero se non consigues que ningún insecto chegue ata aquí, é un problema, verdade? E para iso, o que sí que ten estas plantas non é un sistema activo de captura, pero sí sistemas de atracción e incluso de confusión das súas presas. Uns dos máis relevantes ou máis evidentes cando vemos unha destas plantas serían as cores. Non sei se na natureza tedes visto moitas flores verdes, pero é moi raro, porque non resaltaría esa cor co resto das estruturas das plantas, das follas, que son verdes pola clorofila. Entón, xeralmente, estas plantas teñen colores vermellos ou incluso morados na zona polo menos máis cercana á apertura da trampa, para poder así atraer a esa zona aos insectos que din, mira que color máis interesante. Aínda por riba, non só intervén as cores que nos vemos a simple vista, senón que intervén tamén o espectro ultravioleta, digamos, eses espectros que os insectos poden ver, como podedes ver aquí, que serían varias nepentes, e aquí en ultravioleta poderíamos ver como a planta
xusto no peristoma, é dicir, a entrada da trampa, está moi destacada, precisamente para intentar que os insectos vayan a esa posición concreta. Aquí, que é moi curioso, podedes ver nesta imaxe, na parte de arriba unha planta no que han conseguido que non emita ultravioleta esta zona. Non sei se empregaron unha laca concreta ou simplemente o cortaron. E na de abaixo sería a trampa natural, con, digamos, este espectro de emisión. Como podedes ver, a emisión, a luz ultravioleta, neste caso, as sinais que emite de cara aos insectos son importantísimas na captura. Vedes aquí cantas presas hai, fronte aquí que hai 4 bichiños que entraron por moi mala sorte. Entón, ademais disto, podemos ter tamén case o caso contrario, que sería o mimetismo. Aquí vedes un cefalotus que parecese moitísimo ao sustrato no que está disposto. Isto podería axudar a que certos organismos non se decaten de que están a pasear por riba da estrutura da trampa e caer dentro. E tamén un caso moi interesante que aparece sobre todo na Darlingtonia californica, que son as fenestracións, é dicir, zonas da folla que teñen unha capa celular tan finiña que deixa pasar a luz. Podedes ver aquí que parece que está oco, pero en realidade aí hai texido moi finiño e que o que fai é confundir os insectos que se meten dentro. Aquí, por exemplo, tedes a entrada da trampa, poderíamos ter unha avispa ou calquer outro organismo que chega ata aquí e pensando que arriba non hai teito, empezan a voar, chocan e caen para baixo. Podedes velo aquí nesta imaxe, como hai unha mosca ou unha abella intentando sair pola parte superior sen conseguilo, obviamente, ata que se canse e finalmente caia na trampa. Isto tamén pode pasar nalgúnas sarracenias que teñen tamén esta estrutura un poquinho máis clara que deixa pasar un poquinho de luz para tamén confundir aos insectos. E ademais de todos estes detalles, temos además algo moi interesante, que é a produción de néctar. É dicir, as plantas aquí están xogando cos intereses alimenticios de algúns organismos, sobre todo de insectos, e xeran debaixo desta tapiña e tamén polo borde da trampa gotiñas de néctar que moitos insectos intentan consumir coa mala sorte de que moitos deles caerán dentro. Pero bueno, non todos os insectos son tontos. Algúns, neste caso artrópodos, como vedes ese cangrexo e a araña que tedes ao lado, son capaces de entrar dentro da trampa e roubar as presas da planta. Pero polo xeral, as plantas saen victoriosas. E, ademais, aquí, que olvideime de incluíros, hai un detalle moi interesante, é que estas tapiñas teñen unha función, no que é o sistema de captura. Estas plantas, o caso da nepentes e ás veces as sarracenias, solen estar en zonas moi húmidas nas que é habitual que haya bastante choiva. Cando unha gota de chuvia cae aquí, a vibración que provoca fai que a tapiña actúe como unha especie de trampolín que vai facer que calquer insecto que está nesta zona papando precisamente as gotiñas de néctar caia directamente para baixo. É moi interesante de ver, tedes algún vídeo en YouTube disponible. Pero este sistema do néctar, ademais, é algo que pode ocurrir non só para capturar insectos, senón que algunhas plantas, concretamente as nepentes, se especializaron en ser basicamente o váter da selva. É dicir, adícanse a atraer a roedores e algúns marsupiales nesta estrutura tan parecida a un váter, ademais, e producen unha gran cantidade de néctar no que é a etapa superior. Os marsupiais, encantados da vida, dedícanse a lamber durante horas este rico néctar que está disponible e, o que nos pasa a todos, se papamos moito, ao final temos que soltar algo, non? Entón, o que fan é precisamente estas plantas é aproveitar as cagadiñas dos marsupiais que van a visitalas durante todos os días. Algo que é moi práctico, xa que as feces directamente son moi fáciles de consumir e a planta invirte moi poquiña enerxía en digerirlas. Pero además esta non é a única interacción que establecen sobre todo as nepentes, que digamos han sufrido unha radiación ou unha especialización enorme nas islas de Borneo e de Indonesia,
nas que as estrategias son variadísimas. Aquí vos poño un par delas solo, porque habería moitísimo do que falar, pero, por exemplo, tedes o caso de certos morcegos que visitan durante o día estas plantas, estas nepentes. Curiosamente, as nepentes baixan o nivel de líquido digestivo para que o morcego non afogue, o deixan case ao mínimo. Ademais, reflexan o ecosonar do propio morcego para dicirlle: ei, estou aquí, estou disponible, e o morcego que fai é meterse dentro durante o día, dormir aí, por suposto, facer un par de caquiñas e pola noite marchar, como vedes aquí. Entón, é unha relación mutualista estupenda para ambos, porque o morcego ten protección e a planta, aínda por riba, ten comida e non precisa de capturar ningún insecto. Pero tamén hai cousas máis retorcidas, como pode ser este caso. A nepente ampularia, en vez de producir enzimas digestivas, directamente simplemente acumula auga. E dentro desta auga é onde se reproducen e viven os estados larvarios destas raniñas chamadas micrófilas nepencícolas. Tamén un caso moi interesante de mutualismo.